nesta acción o colexiado invalidou ese gol de Luís Fernández por unha falta Sí, a Santa María. que a verdade é que parece que é un pouco exagerada, non, por parte do árbitro. Home, creo que non é suficiente para anular o gol, non? Pero bueno, a verdade é que a xogada previa, como se elabora, é para min moi boa, porque empieza desde Xosé Suán e acaba con Luís rematando. Sí, podemos decir que o Lugo puxo o fútbol e as ocasións, porque o Leganés únicamente tirou unha vez entre os 3 paus. Esta que vamos ver, de Alberto Martín. Gran parada de Xosé Suán, espectacular. A min o Lugo, por momentos, a min gustoume moitísimo na primeira metade, sobre todo, non? Con moito fútbol, con un Leganés totalmente entregado e ás pensas do Lugo, e, bueno, lle faltou un poquinho, pois, traducir esa superioridade en gol, pero, bueno, creo que é unha situación que pouco a pouco o Lugo, estou convencido de que irá millorando. Con David Ferreiro nun gran estado de forma, logo veremos como lle sentou o público o troco do propio David Ferreiro. Esta puido ser unha das xogadas chave do encontro, porque era o minuto 59 e Alberto Martín vía o segundo cartón amarelo. Vamos ver na repetición como a xogada, prácticamente a sanción parece un pouco exagerada. Coa mesma intensidade da falta que indicou de Luís Fernández no gol que invalidou. Igual. Para min, xogadas nas que se trabuca o colexiado. José Luis, ti que pensas deste Lugo? Que pode atopar esa liña de xogo, digamos, da temporada pasada por momentos, estar aí sen pasar apuros, mirar cara arriba? Home, teñen moi clara a idea de xogo, non? É o estilo de Quique Setién. Un equipo que lle gusta ser dominador, sobre todo na casa co balón. Bueno, o que se está vendo é que nas repeticións que casi todas as ocasións son do Lugo, non? Eu estaría preocupado se non vira ocasións, pero se tes ocasións... O gol acabará chegando. Claro, entonces, bueno. Un disparo de Álvaro Peña Frouxo, metido por Queco Piña, que se amosou moi seguro. Esta foi a última ocasión que tivo o Leganés con ese disparo, esa vaselina que tentaba Álvaro García. E xa cando o encontro chegaba ao seu remate, pois Lolo Coronado ten ese remate que se vai fora. En realidad el dominio ha sido total y absoluto y no, nada más ha habido un equipo que ha propuesto jugar. A mí me gustaría ver si este arbitraje que ha hecho hoy aquí lo hace en el Villamarín o en Zaragoza o en otros muchos sitios, ¿no? Que aquí venir aquí a arbitrar les resulta bastante sencillo. Pues esto es estadística pura, es número, es matemáticas, quiero decir. Y esto es la realidad. Hemos hecho un gol en 4 partidos. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, completiña esa rolda de prensa